Pois aquí xa comezou a poxa do bonito aquí na loxa de Burela. De feito, o último kilo 11,70. Estou con Dani Alonso, que é o xefe de cancha. Este foi o último kilo que se vendeu, non? Pero de momento, sí, estamos continuando a subasta. De momento estamos en plena subasta. O primeiro, a canto se vendeu? A 17 euros o kilo. 17 euros o kilo. Iso é moito, está ben. Home, ahora mismo é un bo precio. Se for sempre así, estaría moi ben. Non sei se ten os datos exactos de canto foron ao final as cantidades. Sí, máis ou menos pues foron uns 1.400 de bonito, 700 de bonito mono, lle chamamos que é o bonito pequeno, e sobre 480 de atún. Vale, porque estou vendo que están separados as especies por zonas distintas, non? Por que están separados? Todo isto é bonito, pero está separado, non? Sí, separámoslo por tamaños. O demais de 7 chamámoslle bonito grande, que é matrero. Despois sería o mediano, que chamamos o bonito, de 4 a 7 kilos. E despois sería o bonito mono, que é o pequeno, que sería menos de 4 kilos. Temos que insistir que hoxe é o primeiro día do ano no que chega bonito aquí a lonxa de Burela. O habitual é que chegue antes a Vilés, pero este ano chegou antes a Burela, non? Sí, este ano pues, chegou antes, bueno, coincidilles máis cerca e, bueno, é bon, é bon. Deixadme, compañeros, un segundiño, porque un mariñeiro. Hola, que tal, como estamos? Moi ben. Como é o teu nome, perdoa? Sergio Troya. Sergio, ti estiveches no barco, neste primeiro barco que chegou a Burela, no Gure Fátima. Cantos días foi de campaña? Un mes. Un mes, sí. Carai, bastante, non? Porque para chegar, son a viaxe, canto tempo vos levou? 5 días, desde Bermeo 5 días más o menos, y luego estuvimos corriendo mucho. Y todo el día para un lado para el otro. Porque a pesca onde foi? Foi no nordés, cerca das Azores? Sí, al norte de Azores, a 100 millas de Azores al norte, noroeste. Sí. Fostes o primeiro barco en sair ou dos primeiros, non? Fuimos de nuestro puerto el primero, pero salió un gallego antes que nosotros. ¿Sí? Pues moitísimas grazas, Sergio. A ver se consigo falar, compañeros, rapidamente, porque vi ao primeiro que comprou o primeiro kilo de bonito. Creo que está por aquí. A ver se, non sei se o consigo ver quen comprou o primeiro. Quen foi quen comprou o primeiro kilo? Vos sabedes? Vos non fostes, non sei se o consigo ver por aquí. Melo, quen é Melo? Melo? Nelo. Quen comprou o primeiro kilo de bonito? Está por aí? Está por aquí, compañero, está falando por teléfono este home de aquí. Creo que... Hola, perdón, moi boas, estamos en directo. Déixame facer unha pregunta. Ti compraste o primeiro kilo de bonito hoxe, non? Sí, espera, bueno. Perdón polo atraco, que estamos en directo na televisión de Galicia. Saiuche a 17? A 17, sí. 17. É un bo prezo? Tiñas ganas de comprar o primeiro kilo? No, o precio que me deron para comprar. Sí, non había outra, non? No. Onde